Continuamos en este Vigo Debate. Nos habíamos quedado antes de la publicidad hablando de nuestro ecosistema marino, ¿no? De las Rías Baixas, de cómo nos podía afectar este cambio climático. Nos queda escuchar a este lado de la mesa. Manuel, Sergio, ¿cómo lo veis en este sentido? ¿Cómo nos puede afectar una parte tan importante como es el mar y la actividad económica que genera? Bueno, sin dúbida, o cambio xa está afectando, non? O cambio climático xa o temos aí, que parece que temos a imaxe de que vai a vir, non? O cambio climático está aí, o que temos que facer, por eso hai políticas de mitigación para mitigar e que non vaya máis, e de adaptación tamén ao que xa temos, e aí haberá que traballar moito. Pero eu insisto, o que temos é que volver á raíz, e para temos que investir moitísimo máis en ciencia, porque nos faltan moitos datos, nos faltan moito coñecemento, non temos, evidentemente non vamos a ter agora series históricas, pero necesitamos moitas máis certezas, pero tamén é certo que hai algunhas certezas que temos e que non estamos a facer. E a primeira se chaman combustibles fósiles. Vale? É dicir, o cambio climático só se resolve se baixamos as emisións de gases con efecto invernadoiro que producen, sobre todo, a queima de combustibles fósiles. Non? En Galicia acabamos co carbón, pero o 80% do noso sistema enerxético aínda é dependente dos combustibles fósiles. E aí non estamos facendo nada. E iso é a realidade. É dicir, incluso o anteproxecto de lei do clima, que esperamos que esta legislatura se aprobe unha lei do clima que mude, nos presentamos alegacións a eso porque non nin siquiera alude a unha planificación dese abandono progresivo dos combustibles fósiles, e sin eso é imposible. É dicir, nós temos que abandonar combustibles fósiles, sustituílos por enerxías renovables, por unha baixada da demanda enerxética, etc., para que as emisións baixen. E todo o que falemos de adaptación ou de plans que podemos facer será inútil se non conseguimos baixar esas emisións. Por lo tanto, nos creo que temos que insistir en que hai que tomar as cousas moito máis en serio, temos que planificar ese abandono progresivo dos combustibles fósiles, e iso tense que plasmar tamén nos documentos, na Estrategia Galega de Cambio Climático, na Axenda Galega de Enerxía de 2030, que tampouco fala deso, na Lei do Clima, que tampouco fala diso, e máis, a Xunta de Galicia é accionista de empresas de combustibles fósiles como Reganosa, que iso é inadmisible hoxe en día. Entón, creo que nesas mudanzas esas son as primeiras cousas que temos que cambiar e que son moi criticables. E sen iso é moi difícil abordar o resto. Vale. Non sei que responder algo desas emisións de gas. Estou de acordo que para controlar o incremento de temperaturas o máis efectivo é o control das emisións de gases de efecto invernadeiro, e iso que está así consensuado a nivel internacional, pero hai que decir que Galicia é unha rexión no que temos que seguir a normativa internacional e nacional en materia de emisións. Se está traballando en a folla de ruta a través do Pacto Europeo para chegar no 2050 a esta neutralidade climática. Hai que ir reducindo cada un dos sectores as emisións para acadar estes obxectivos, e mediante os planes regionales, que son os que desenvolven estas estrategias de cambio climático, ten que ir poñendo fitos intermedios para poder alcanzar estos obxectivos. É evidente que hai que, se hai algún dos obxectivos que hai que recalcular porque non se están acadando, pois haberá que facer máis medidas que noutros delos. Pero hai que pensar de onde vimos. Fai 10 anos canta xente tiña presente a utilización do coche eléctrico, por exemplo, cando hoxe en día é máis habitual velo polas calles. A tecnoloxía ten tamén uns tempos para evolucionar, e está claro que daqui ao 2050 debemos acadar estes obxectivos intermedios para intentar controlar as emisións e ter a neutralidade climática. Retomando o tema das rías, Sergio. Sí, a ver, a min pola parte que me toca do que comentabades antes de que as rías e quizáis os ecosistemas galegos están resistindo de mellor forma ou non respecto a outros medios naturais, a min hai unha cousa que me preocupa, pero a vez agradezo moito da natureza, que é a súa capacidade de amortiguación. É dicir, a natureza funciona, poderíamos dicir, como unha banda elástica, é dicir, ti vas forzando, e en vez de partir, digamos que se estira, e absorbe. Estímase que dende 1970 os océanos absorberon o 90% do exceso de calor que levamos botado á atmósfera. É dicir, a auga é un magnífico material, digamos, fluido respecto ao seu comportamento térmico, é dicir, funciona como refrigerador importantísimo e absorbe moitísima cantidade de calor. Entón pode que nós non estemos notando unha subida a pico
de temperatura ou de outros parámetros precisamente pola capacidade de amortiguación da natureza. O vemos tamén na acidificación dos océanos, que podería ser maior da que a temos porque ten unha capacidade de amortiguación, pero as bandas elásticas teñen un problema, e é que cando chegan ao seu límite, os seus efectos son moitísimo máis agravados. E precisamente na mentalidade da xente, a capacidade de amortiguación da natureza pode facer pensar que estamos nunha falsa situación de protección, e non é así, é dicir, estános protexendo respecto a consecuencias inminentes, pero a longo prazo, que eso é outra cousa que me preocupa, o cambio climático sucede a longo prazo, polo tanto as políticas que se teñen que impulsar, digamos, a nivel europeo, nacional, autonómico, teñen que ser a longo prazo. Aí tamén temos que facer, supoño que dende a educación ambiental e dende a divulgación, unha labor de educación, de concienciación a xente de que as medidas non poden tomarse neste goberno 4 anos despois, buscarse medidas completamente contrarias, é dicir, debería de haber, o igual que noutros parámetros da sociedade importantes, un, digamos, pacto global, dicir, o cambio climático existe, temos que chegar aquí, estes son os datos teñen que estar no centro, non podemos ter opinións no centro, temos que ter datos, e con eses, digamos, esas follas de ruta, blindalas, e dicir, podemos ter esta horquilla de irnos para aquí e irnos para lá, pero nunca podemos desviarnos do cauce global. Por lo tanto, pues necesitamos blindar a legislación en materia de cambio climático e non fiarnos dos datos a curto plazo. Temos que fiarnos dos modelos, precisamente por esa capacidade de amortiguación da natureza. Y Miguel, mucha gente se puede estar preguntando si hay especies que pueden estar en peligro. Sobre todo se habla del mejillón, creo que ya se tocó antes, de que ya se están quejando en la ría de Arousa, que la cosa ya no va tan bien como en otros años, que ese calentamiento del agua puede estar influyendo. Mi conocimiento sobre especies es bastante limitado. Yo soy más oceanógrafo físico, trabajo con biólogos que sí son expertos en estos temas. También trabajo en algún proyecto que está intentando estudiar cómo no solo el calentamiento del agua, sino el oleaje. El oleaje también cambia, los regímenes de viento pueden cambiar y con lo cual el oleaje también pues, puede afectar al movimiento de las bateas y a desprendimientos del mejillón por más oleaje y también por cambios en el viso, los hilitos con los que el mejillón se agarra a las cuerdas de las bateas. Y los mejillones también son bastante resistentes, pero tienen sus problemas, y no solo hay cambio climático, también hay cambio de mercado en cómo los batearios recogen antes los mejillones, porque en Europa el tamaño de mejillón que se vende más no es el grande, sino que es un tamaño más pequeño. Entonces hay muchos factores que afectan por ahí, por ejemplo el mejillón, que yo sepa, seguro que hay muchos más, ¿no? Pero si tenemos cambios en el ambiente en el que están los mejillones y otras especies, les va a afectar seguro. Cuando estamos en ese límite en que se va a romper la goma o no para ciertas especies o para todo el ecosistema, eso ya es más difícil de sentarte y decir va a pasar esto, esto, esto y esto. Sí sabemos que va a pasar algo, y además no solo es que tengamos una goma, es que tenemos una bola de nieve que cada vez se hace más grande porque el océano tiene inercia, se amortigua, pero también tiene una inercia muy grande. Lo vuelvo a comentar porque esto se nos olvida, o sea, no se nos viene encima una piedrita, se nos viene encima una piedra que va aumentando de tamaño año a año, década a década. Y eso para los humanos en general es difícil de asimilar, no somos capaces de ver que se nos viene un peligro encima porque no lo sentimos tan cerca, si bien ha sido generado en los últimos 100 años. Sí que se están viendo por compañeros que tengo que encuentran especies tropicales más a menudo aquí, y yo entiendo que va a haber cambios. Después los modelos que tenemos normalmente a escalas grandes funcionan más o menos bien, aunque tienen incertidumbres, pero tú cuando quieres ir a escalas pequeñas, es decir, cuando tú coges un modelo de toda la Tierra y después quieres ir al detalle qué pasa en las rías, eso es muchísimo más difícil y aún tienes más incertidumbres. Entonces, la única respuesta que puedo dar para esto es hay que convencer a la gente de que hay cambio climático, de que lo estamos acelerando nosotros, eso no hay duda, de que nuestras predicciones nos dicen que va a haber
cambios que pueden ser muy problemáticos o no, y que hay que seguir bajando las incertidumbres. ¿Y existe un problema con los vertidos? ¿Con los vertidos cuáles? Porque yo sí que he participado en algún estudio que sí... No solo de vertidos a los ríos, vertidos al mar... A mí me llamaron un par de veces ya para estudiar vertidos en la ría, porque algún polígono de Batea se veía afectado por Escherichia coli, y tuve que asesorar algunos bateeiros, digamos, que estaban poniendo denuncias contra concellos. Sí. Hay problemas de cómo gestionamos las emisiones de aguas a las rías, pero estamos mejor de lo que estuvimos hace años. Yo espero que sigamos mejorando y veo que la gente también se va concienciando más. Y yo pienso seguir en ese sentido, concienciarlos de que hay que mejorar, que no llega, que hay que mejorar más. Y saca siente que entiendo que es porque sí que existen vertidos, pero menos de los que puede haber antes. Totalmente de acuerdo. En Galicia hay el organismo de cuenca que se llama Aguas de Galicia, es el que tiene el control tiene un plan de control de vertidos desde hace probablemente unos 15 o 20 años, con el que se invirtió mucho dinero para el control de estos vertidos. Primero es identificar de dónde venían estos vertidos, que muchos venían de particulares, otros de empresas y otro incluso de las redes de saneamiento de los propios ayuntamientos. Durante los primeros años de este plan se invirtió en identificarlo y en la última década se han ido clausurando y controlando con mejoras de las redes de saneamiento, mejoras de las depuradoras, para que haya el mínimo posible, pero estamos mucho mejor que hace 20 y 30 años en cuanto a la calidad de las aguas de las rías. Es una calidad que además se puede acceder de acceso público, es una calidad relativamente de buen estado de las aguas de lo que tenemos en las rías gallegas. Sí. ¿Coincidís en este lado de la mesa? Bueno, coincidimos en que estamos mellor que hai 20 anos, só faltaría. Es que vamos. Pero a Xunta recoñece hoxe por hoxe uns 270 vertidos irregulares contaminantes nas rías galegas, vale? Con especial incidencia na ría de Arousa, na ría de Noia e na ría de Vigo tamén temos moitos problemas. Na Foz do Miñor, por exemplo, os datos de fecais son como se estivéramos pois nun váter, prácticamente, vale? Entón, aínda temos moitos problemas e unha das grandes asignaturas pendientes das rías galegas é o saneamento integral das mesmas, que estamos tardando moito en facer. Aínda temos moitos vertidos irregulares, eso afecta tamén ao sector primario e volvo a repetir, con calquera patrón maior que fales que se dedique sobre todo ao marisqueo, e así te vai a decir que o primeiro problema que teñen son os vertidos, vale? A contaminación das rías. Temos contaminación urbana, pero non só, temos contaminación industrial, algunhas recurrentes con multas ridículas a empresas que facturan centos de millóns de euros. Isto está pasando hoxe en Galicia, e temos tamén moito vertido que non son especificamente vertidos que procede da agroindustria ou das actividades agrícolas e gandeiras, vale? De fertilizantes, de fitosanitarios, etcétera, que chegan ás rías, incrementan os nutrientes e fan, por exemplo, eses afloramentos de algas que vemos a veces no fondo da ría de Arousa que tapan todos os bancos marisqueiros, débese fundamentalmente a eso. Entón, é unha gran asignatura pendiente na que tanto Galicia como España xa tivemos bastantes sancións por parte da Unión Europea, na que se vai avanzando, pero na que hai que avanzar moitísimo máis, porque o problema da contaminación das rías está aí. Non só o problema, sino tamén as amenazas, vale? Tamén temos moitas amenazas de minería de San Fins na ría de Noia, que, bueno, agora acaban de revocar o permiso de vertido porque, como decían os tolos dos ecoloxistas, estaban vertendo moitos metais pesados, vale? Mina de Touro ou proxectos un pouco extravagantes que poñen en perigo os cursos fluviais, como este que temos agora dunha nova celulosa na conca do Ulla, que ten prácticamente en armas a todo o sector productivo da ría de Arousa polo medo que lles dá que se produza un evento, que o Ulla é quen alimenta a ría de Arousa. Polo tanto, temos que ter moito cuidado cando falamos de vertidos e temos que traballar moito máis. Evidentemente, estamos mellor, pero queda moitísimo. Sergio. Sí, a ver, o tema dos vertidos, que sería un mundo, porque non funciona, digamos, igual o que sería un vertido de augas fecais, como pode ser un vertido de metales pesados e demais, é algo que hai que abordar, é dicir, se está indo cara mellores métodos de depuración, mellores métodos de filtración e demais,
pero especialmente nas rías temos que ter pois bastante cuidado, porque, bueno, por unha parte, respecto ao parámetro económico, é dicir, cando hai vertidos, eso afecta aos bancos marisqueiros, eso afecta ás bateas, e, polo tanto, os produtores non poden obter ese beneficio económico do que levan traballando durante todo o ano, día tras día, pero, ademais, a nivel de saúde, tal e como funciona, digamos, moitos deses metales pesados, o que sucede que se pode dar o fenómeno que chamamos de bioacumulación, é dicir, os organismos, sobre todo organismos filtradores, como poden ser os bivalvos, como os mexilóns e demais, o que fan é filtrar grandes cantidades de auga, nesas cantidades de auga teñen distintos tipos de metales pesados e demais, e o que sucede, o grave, é que os absorben, pero non os expulsan, co cual se cometen en centros concentradores deses metais pesados, e despois, cando un animal máis grande se come ese mexilón, come unhas concentracións altísimas, e non se come un mexilón, se come moitos mexilóns, entón está recibindo bombas superconcentradas de metais pesados. Cando ese peixe é comido por outro, cada vez se vai incrementando, digamos, a magnitude do problema, igual que falábamos do cambio climático, por eso comentei o tema do cambio global, e eso nos está chegando a nós, é dicir, tarde ou temprano nos chegaremos a eses peixes, chegaremos a eses moluscos, chegaremos a eses bivalvos e acabarán no noso propio organismo, e moitos deses metais pesados o que traballan é como o que chamamos disruptores endocrinos, é dicir, poden chegar a afectar ao noso sistema hormonal, e eso, bueno, pois ten unhas consecuencias que non nos dá aquí nun momentiño para falar, pero sí, estamos mellorando, pero claro, si nas rías hai problemas de contaminación por metais pesados que se poden medir e que existen, e volvemos ao mesmo, temos os datos que nos din cando suceden, como suceden, onde suceden e sobre todo de onde veñen, hai que actuar, quero dicir, ao final o problema do cambio climático, o problema do cambio global sería moi sinxelo de resolver respecto a como temos que facer. O que pasa é que implica tantos parámetros sociais, digamos, que tomar as medidas é complexo, pero como temos que facer, eso sabémolo. Sei que é difícil predecir o futuro, non? Algúns datos se deron, pero eu quería preguntarvos por dous que se falan maioritariamente, un que os fenómenos meteorolóxicos cada vez máis adversos e logo o aumento do nivel do mar, porque se comenta que poden desaparecer zonas emblemáticas, como aquí en Vigo, se os cálculos se cumpren de cara a 2100, que ao mellor non existe xa a praia de Samil, nin a praia do Bao, nin o porto do Berbés, é dicir, incluso a Cafatoria de Estelantis se sube o río Lagares tamén podería desaparecer, en fin, que non é nada halagüeño, non sei, Isaac, que datos tedes e que previsión respecto a estes dous asuntos? Na parte de previsións e proyeccións climáticas dende Meteo Galicia temos as proyeccións de como vai a mudar os parámetros meteorolóxicos e do clima durante todo este século, pois eso na propia páxina web de Meteo Galicia se poden revisar estas proyeccións ou os escenarios climáticos, pois nela determina que vai incrementar a temperatura daqui ao final de século e probablemente a reducción da precipitación en un porcentaxe do 7 ou 10%. Con estos parámetros e estos escenarios hai varias tipoloxías dependendo do si facemos como sociedade os deberes en materia de loita contra o cambio climático ou non facemos e seguimos coa tendencia actual. Si non se fan as medidas que están establecidas que comentamos anteriormente nas estrategias, pois se cumplirán os escenarios climáticos máis desfavorables. Neses escenarios establece que subiría o nivel do mar en torno a 2-4 centímetros por década de aquí a final de século, o incremento das temperaturas que falábamos, ou reducción das precipitacións. Pero, como vos digo, hai uns escenarios climáticos dependendo de si se fan ou non se fan estas medidas para o control do cambio climático, e é fundamental chegar a estes obxectivos para poder controlar e que non haya estas desviacións nos parámetros meteorolóxicos e que non teñamos que o clima non mude tanto como está pasando se non se fan actuacións. Sí. Ao nivel do mar, Miguel? Aquí sí que tenemos tendencias significativas de aumento. En escalas de una persona, pues son centímetros en la vida de una persona, pero también influye en lo que tú dijiste antes, que son los eventos extremos. Es decir, si tienes tormentas mucho más intensas, eso hace que se eleve mucho más el nivel del mar en ese día.
o en esos días que hay la tormenta, y además tienes las mareas que entran también en juego, haciendo que la tendencia en décadas no sea nada comparado con el aumento que vas a tener en un evento extremo ese día, ¿no? Y ahí sí que tenemos claras tendencias muy claras de que esto va a suceder. Además, cuando uno pasa altura a distancia, que esto depende depende un poco de la inclinación que tengas en la playa o en el talud de la costa, pues la intrusión de este evento pues puede ser muy grande. Es decir, tú puedes tener una playa muy planita, entonces este aumento del nivel del mar se va a extender muchísimo. Sí. Si tienes un talud, pues lo que significará es que vas a tener más erosión todo el rato, que también te lo puede llevar abajo. Y aquí creo que las cosas están bastante más claras, realmente. Es decir, a lo mejor en 60 años no vamos a Samil. No tiene por qué. Las dunas también se pueden ir retirando hacia atrás, por ejemplo, si les dejan margen para que lo hagan, ¿no? Sí. Pero sí que también es cierto que si te viene una tormenta grande, también te puede hacer mucho más daño de lo que te está haciendo ahora. Sí. ¿Cómo es este tema del futuro y de lo que nos puede esperar? Bueno, que hai que retranquear o Paseo de Samil. Bueno, ahora hai un proxecto de regeneración. Sí, a ver, xa falando en serio, isto é certo, é dicir, hai especialmente moitos concellos no Mediterráneo así que xa se están plantexando retranquear todos estes paseos e tal, porque invadimos tanto a costa que hoxe é menos resiliente. E en Galicia especialmente exterminamos enormes cantidades de ecosistemas dunares que hoxe nos farían ser moito máis resilientes precisamente frente a esas subidas do nivel do mar, e cambiamos sistemas dunares como había en Samil por un paseo. Bueno, aquí hubo, por exemplo, ese proxecto do Bao que se ve que se van regenerando. Efectivamente, eso me leva a que hai unha cuestión importante da que non falamos, pero que é moi importante tamén para isto da subida do nivel do mar, que é a conservación dos ecosistemas, no? O propio IPCC, o Organismo de Nacións Unidas que fala do cambio climático, nos di, temos esperanza porque aínda temos nas nosas mans evitar os peores efectos do cambio climático, nos dá tamén as solucións, no? E as mellores solucións para mitigar as emisións especialmente, a parte das enerxéticas de solar e eólica, é a conservación dos ecosistemas. Aí temos un problema, e especialmente no litoral, que hoxe prácticamente máis de un de cada dos galegos vive nos concellos do litoral, están moi antropizados e probablemente teñamos que rexenerar moitos espacios para evitar os peores efectos, por exemplo, da subida do nivel do mar. De aí legislacións como está agora implementando a Unión Europea de restauración da natureza para recuperar moitos espacios naturais e conseguir ecosistemas máis resilientes fronte aos efectos do cambio climático. Aí en Galicia temos problemas, ¿no? Porque somos a comunidade do Estado con menos rede natura, temos menos dun 12% cando o Estado está nun 28%, temos moitísimo que camiñar en conservación da natureza, e tamén no mar, é dicir, temos dúas reservas mariñas, é dicir, a conservación da natureza é algo que pon a comunidade científica internacional como un dos millores amigos para loitar contra o cambio climático, e aí é outro avance que non estamos facendo ou que non estamos tomando demasiado en serio, e na costa especialmente, que a temos moito máis agredida e que está moito máis antropizada. Sí, eu remarcaría na mesma liña que a natureza xa nos ofrece de maneira natural, como non pode ser de outra maneira, pois distintos procesos que nos están salvando moitas veces. Xa indo, digamos, a un parámetro que dominamos máis, que é o parámetro económico, é dicir, nós non temos a capacidade de sustituir esas amortiguacións, eses servizos ecosistémicos, que é como se chama, que nos fan os medios naturais para nós, cos medios humanos, poder mitigar. É dicir, o que falábamos das dunas. As dunas fan un papel, digamos, natural, que sería de regular a cantidade de area que hai nas praias, pois nós non temos a capacidade de regular. É dicir, nós si dragamos completamente unha praia de area, no primeiro temporal ou
2, 3 temporais despois a teremos nas mesmas condicións, é dicir, non temos a capacidade de sustituir a eses procesos naturais. Despois, tema dos humedais, por exemplo, os ríos funcionan naturalmente cun cauce principal e con, sobre todo no tramo baixo dos ríos, con humedais nas súas beiras. Eses humedais funcionan como reservorios naturais de auga, é dicir, en procesos de moita chuvia, como estamos vendo, que vai pasar cos fenómenos meteorolóxicos extremos, os humedais énchense de auga, sirven de reserva de auga. Cando temos menos escasez de auga, eses humedais valeiranse e volven ao cauce principal. No momento no que nos canalizamos un río, destruímos ese hábitat, como di o compañeiro, estamos modificando completamente a dinámica da ribeira dos ríos, temos un auga que circula a moitísima máis velocidade, prescindimos dos bosques que están aos lados e temos ese efecto en cascada do que falábamos. O aumento do nivel do mar, é dicir, non é só que nas costas se aumente, digamos, ao nivel ao que chega a auga, que sería esa conversión de altura respecto a distancia, sino que eso fai elevar todo o nivel base de auga. É dicir, nos tramos baixos dos ríos tamén se elevará ese nivel. E, sobre todo, nós aquí tamén o vemos, por exemplo, no tramo baixo do Lagares de vez en cuando, pero sobre todo no Mediterráneo, cando chove, prácticamente sempre que hai unha gota fría teñen inundacións enormes. Pois se subimos nada eses centímetros dos que estábamos a falar, ese medio metro do que estamos a falar, as consecuencias poden multiplicarse exponencialmente. É dicir, aumenta todo o nivel base, co cual as consecuencias serán moitísimo maiores. E outro fenómeno tamén, se aumentamos o nivel do mar, os acuíferos que están preto das costas poden sufrir procesos de salinización. No momento no que entra auga salgada neses acuíferos, quedan completamente inservibles. Entón afecta o que sería a agricultura, afecta o abastecemento de auga potable para as comunidades costeiras e non tan costeiras, é dicir, eu remarcaría o que dio o compañeiro, hai moitos servizos ecosistémicos que os temos e temos que fixarnos en que nós non temos que ser sempre os que actuemos, os que busquemos a solución a través da tecnoloxía, sino que eso xa existe, e con anos de evolución, é dicir, non hai maior proceso de optimización de enerxía que a propia evolución, é dicir, se a evolución chegou a esas solucións, intentaremos conservala. Pode haber sequía en Galicia, Isaac? Pode haber sequía, xa houve sequía no pasado. Agora, como decimos, vai haber máis fenómenos meteorolóxicos extremos, no que vai chover con máis intensidade en pouco tempo, entón vai haber semanas ou meses no que se reducen as precipitacións. Para isto, a todas as comunidades autónomas, neste caso os organismos de Cuenca, teñen un plan de xestión de sequías, de seca, o plan de seca de Galicia, no que determina as actuacións que ten que facer a población ou os concellos dependendo da auga que quede frente a 90 días, 45 días, según se vaya reducindo este nivel de agua. No ano 2022, en 2017 xa houbo períodos de sequía, eu recordo que aquí en Vigo tamén tiveran que traer auga de outros embalses que non eran os habituales, e o que hai que ter cando pase isto, de que se reducen as precipitacións en un tempo que vai provocar sequía, hai que ter un plan de contingencia para saber como reducir estas perdas ou estes consumos de agua e poderse adaptar. Pero sí que é previsible que todos os anos, ou se non todos os anos, podamos ter algún momento ao largo do ano que falten, que haya escaseza de auga, a pesar de que Galicia temos moita precipitación e temos os embalses casi sempre por riba da media estatal en canto a súa enchido de auga, pero hai que ter monitorizado e controlados estas faltas de precipitación. Ao final, Isaac, que ti te hemos convencido de que hai que actuar, pero tío, que percibes polo teu traballo entre os políticos, sobre todo os lobbies de presión, é que isto se pode cumprir, os obxectivos? Eu estou totalmente convencido de que vamos polo bo camiño. Evidentemente sempre hai que facer, sempre se pode facer máis cousas, pero hai que ver de onde vimos e hai que ter claro que actualmente a toda a sociedade ten consciencia de que o clima está mudando, e tanto hoxe en día non hai ningunha empresa e administración pública que non teña no seu día a día, na súa folla de ruta ou plan de empresa cada ano, de facer actuaciones en canto a eficiencias enerxéticas, en
en canto a reducción de consumos ou incluso en canto a impostos polas emisiones ou outro tipo de impostos ambientais, de que teñen que cambiar o seu sistema productivo para ser máis resilientes frente ao cambio climático. Por eso estou totalmente convencido de que tanto a sociedade como as administracións como as empresas xa o teñen claro de todo o que hai que facer e que vamos polo bo camiño avanzando pouco a pouco hacia as cuestións tipo a neutralidade climática e controlar estas emisións de gas de efecto invernadero e as temperaturas a nivel global. Hablamos al inicio de que esto evidentemente nos afecta a todos y todos tenemos que actuar como sociedad a nivel individual. Entonces yo os quería, ya que estamos en el tramo final, un poco pediros, pues qué le diríais a la gente, ¿no?, cuando habláis y qué podemos aportar cada uno de nosotros para reducir esta huella y que lo que llegue no sea tan grave como lo hemos comentado. Miguel, ¿tú qué consejo darías a la gente que nos está viendo? Yo mandaría un mensaje, yo le diría a la gente que se piense bien lo del cambio climático, que es verdad que hay cambio climático que nosotros los humanos estamos acelerando, que cuando le digan que, bueno, tenéis muchos problemas con las predicciones, no sabemos si están bien, si están mal, yo les diría, bueno, eso no es una excusa para no hacer nada, porque si están mal y son peores de lo que nosotros calculamos, estamos más fastidiados. Sergio, ¿qué mensaje darías? Yo simplemente diría que de nuevo volvemos a tener datos de qué es lo que podemos hacer. Es decir, hay distintas escalas que nos dicen en qué parámetros podemos actuar a nivel individual para reducir nuestra huella de carbono. Al final estamos hablando de que la solución para reducir el efecto invernadero y el calentamiento global es reducir nuestra huella de carbono. Y en ese sentido tenemos estudios, es decir, en 2020 se publicó un metaestudio que lo que hacía era, pues, digamos, recopilar todos esos hábitos en los que nosotros podríamos contribuir para reducir nuestra huella de carbono. Y lo cuantificó, además, en toneladas de CO2 equivalente que supondría. Y las hay, lo que pasa es que algunas son un poco impopulares. Bueno, pues dinoslo, ya que las tienes ahí apuntadas, me refiero, a ver, no nos dejes con las dudas. Hay como distintos ámbitos. El primero en el transporte, es decir, pasar a la electrificación, eso funcionaría. Ojo, siempre y cuando venga de fuentes renovables. No nos sirve de nada tener una batería de un coche eléctrico que se nutre a través de energías no renovables. Y siempre y cuando esas renovables vengan de ser respetuosas con el medio ambiente. Si destruimos hábitat, tampoco serviría de mucho. Pero bueno, tener un coche eléctrico pues podría reducir hasta 5,4 toneladas de CO2 equivalente anual. Después, a nivel de la dieta, también está comprobado, aunque nos cueste porque nos gusta mucho, que reducir el consumo de carne, sobre todo carne roja, carne de ternera y demás, también afecta. Es decir, la industria cárnica, y yo soy el primero que... Pues eso lo dijo un ministro y le cayó la del pulpo. Ya, pero por eso digo, es que lo que hay que hacer es creer en los datos. Los datos no vienen de una ideología o demás, es decir, es así, es objetivo, es como lo del cambio climático, ya superamos la fase de negarlo, existe. Pues con esto es lo mismo, reducir el consumo de carne, no estoy hablando de eliminar el consumo de carne, no estoy hablando de que todos de repente nos hagamos vegetarianos o veganos, pero reducir el consumo de carne reduciría en gran medida nuestra huella de carbono, sobre todo, pues eso, carnes rojas, si tal, pues consumir más carne de cerdo, carne de pollo y demás. Después, a nivel del hogar, pues mejorar el aislamiento de nuestras casas también reduciría hasta un 0,9 toneladas de CO2. Y es que esto puede seguir y seguir, pues con producir tu propia energía renovable, es decir, si tienes la posibilidad de instalar placas solares, podría reducir hasta un 4,8 toneladas de CO2 equivalente. Es decir, sabemos de nuevo lo que hay que hacer, lo que pasa es que hay que también, desde las administraciones, favorecer que la gente sea capaz de llegar a esos cambios y no se queden atrás. Es decir, que podamos poco a poco ir implementándolos de una manera sostenible, porque tampoco podemos producir, pues eso, placas solares a tutiplén, si para producir esas placas solares tenemos que hacer minería de fondos marinos profundos. Es decir, esto es toda una balanza que hay que regular, pero claro, los datos están ahí. Ahora toca que desde las administraciones, desde la gente que al fin y al cabo coge las reglas de juego y las pone a disposición de la gente, pues nos digan qué es lo que tenemos que hacer. Sí. Manuel, ti que dirías a xente? Ben, espectadores. Eu creo que boa nova que deches ao principio, que creo que falabas de que o 80% da xente está preocupada polo cambio climático, é boa nova porque para preocuparse, agora eu lle diría que dera o pasiño e intentara facer algunhas cousas. Eu creo nas actitudes individuais son importantes,
pero non hai nada como os cambios legislativos e os cambios políticos, é dicir, cando ti reduces un gramo de CO2, unha sola medida gubernamental pode reducir 1 millón de toneladas, non? Entón, tampouco nos confundamos, non botemos en riba da xente as culpas. A primeiro son as políticas, e aí é importante a conciencia da xente, porque na medida que a xente teña conciencia pode ir presionando a clase política, tamén as empresas, vale, para que fagan as medidas que realmente impactan, porque o que necesitamos aquí, esto coincido con Isaac que decía, íbamos por bo camiño, pero vamos moi lentiños, vale? Podemos ir correndo, igual non porque tropezamos, pero podemos acelerar un pouquiño o paso. E aquí hai urxencias, evidentemente, que nos di a comunidade científica internacional. Polo tanto, a presión da xente, acabámoslo de ver agora en Suiza, coas señoras estas do clima, no que o Tribunal Europeo de Dereitos Humanos dixo que efectivamente que Suiza non estaba cumplindo coas medidas que tiña que facer e, polo tanto, atentaba contra estas mulleres que son vulnerables, é dicir, esas movilizacións da xente tamén poden xerar cambios, vale? As actitudes individuais tamén son importantes porque na medida en que ti teñas actitudes individuais tes conciencia e tamén se crea esta cadena de presionar aos gobernos. Que podes facer? Xa o dixo aquí Sergio, ben, máis que coche eléctrico, que ben, máis que coche eléctrico, o que temos é que teres menos coches, é o primeiro, e despois os outros eléctricos. Aí tampouco vamos ben, por certo, en Galicia, que temos un 0,3% de electrificación no transporte, que é unha cifra ridícula e na que hai moito que avanzar, non? Usar máis transporte público, vale? As administracións teñen que insistir moito no transporte público, porque aí hai unha capacidade de reducción de emisións importante e tamén son medidas paralelamente sociais, non? Para moita xente que non pode ter o seu coche particular, reducir o consumo, ben, dixo moitas medidas Sergio e coincidimos con todas, pero insisto, ben as medidas individuais, pero quen ten que facer as cousas son as políticas, son as que poden resolver isto, non se vai a resolver só poñendo LEDs e menos 10 millóns. Isaac, para rematar. Bueno, da parte de cambio climático hai que ter en conta de que é un pensamento global, pero é fundamental actuar en local. Todos temos que por o graniño de area, as empresas, as administracións e a sociedade. Cada un as emisións das empresas en a afección ao cambio climático é un porcentaje moi grande, pero aos ciudadanos nos usos de transporte, nos usos nas súas vivendas de calefacciones con combustibles fósiles, tamén son actuaciones que teñen que levar a cabo para que no día a día poder ir reducindo estes efectos sobre o cambio climático. E non hai que olvidarse do que se denomina a transición xusta. Non podemos correr demasiado nestas obxectivos ambientais e que quede xente na sociedade, xente ou empresas de maior ou menor entidade que queden polo camiño por non ser capaces de ser resiliente frente a esta transición xusta ao cambio climático. Polo que eu estou convencido de que vamos no bo camiño, hai que dar moito por facer, hai uns obxectivos ambientais que debemos cumplir e a sociedade e as empresas teñen claro que temos unha situación de muda do clima e que hai que actuar para intentar controlarlo e estou convencido de que acadaremos estes obxectivos climáticos. Eso confiamos todos. Isaac, Miguel, Manuel, Sergio, un placer, os catro. Gracias por estar aquí. Igualmente. E a vindeira semana máis Vigo a Debate. Os esperamos. Boa semana a todos.